Os amantes do ciclismo están de noraboa. Esta fin de semana 17 e 18 de suño, os concellos de Meaño e Cambados engalanaranse para recibir a quinta ruta do Albariño, que fará un percorrido por diferentes paraxes destes dous municipios. A proba técnicamente vai a estar composta de tres etapas, a primeira en dous sectores. A primeira será unha cronoescalada de 3 km ao Alto do Busto, que une Meaño con Armenteira, unha subida moi exixente, digna de unha París-Roubaix ou de unha clásica desas que vemos por Bélxica, e pola tarde unha etapa completamente llana de 50 km aproximadamente, que irá polo Grove, península de O Grove, de San Vicente, a lanzada a San Xenxo, Meaño, e logo unha volta máis pequena por Dena e subir outra vez a Meaño. Xa o domingo, a terceira etapa, é unha clásica de un circuito moi bonito, porque sempre o alaban os equipos que veñen, que é a clásica Cambados, Leiro, Barrantes, Ribadumia, Padrenda, Castrelo, Cambados. 3 voltas que fan un total de 70 kilómetros. O presidente da Federación Galega de Ciclismo destacou unha importante participación nesta proba e agradeceu tamén a promoción do deporte nas categorías júnior. Nesta quinta edición, pois nada, recordar que vai ser un formato de unha volta de 2 días, con 3 etapas, unha contrarreloxo, que este ano vamos a ter a 16 equipos que veñen dende Portugal, que veñen dende Asturias, dende León, e aparte os equipos galegos, non? Con máis de 120 participantes. É moi agradecido na Federación Galega de Ciclismo. Reitero as gracias ao Concello de Meaño, ao Concello de Cambados, porque gracias á aposta que están facendo por a promoción do deporte, sobre todo nestas idades, ¿no? Como antes se decía anteriormente, nestas idades de categorías junior, que son antesalas dos sub-23 e dos élites da categoría raíña, pois a verdade é que facer a promoción nestas idades pois é moi importante. Esta edición é un tributo a Modesto Sánchez Alba, máis coñecido como Teto. Dende a organización da proba tamén houbo palabras de agradecemento para todos aqueles que fan posible a realización da mesma.